Pompas fúnebres Carballiño. Máis de 30 anos o seu servizo, cubrindo as necesidades de milleiros de familias nos seus momentos máis íntimos. A innovación e un equipo humano altamente comprometido convértenos en líderes do sector na comarca do Carballiño. As 24 horas o seu carón, con servizo personalizado e con espazos privados para a súa familia. Dispomos de renovación de aire e toda a normativa sanitaria. Pompas fúnebres Carballiño, facendo máis fáciles os momentos máis difíciles.